Este día me falaba de que tinha 45, que tinha 50. Como que tinha os 61. Dona Neve, Flavia, familia de en nombre de la Asociación de Escritoras y Escritores en Lengua Galega, muy bienvenida a este acto de amorosa reivindicación. Vimos la nación toda a honrar ao poeta Eusebio Lorenzo Aleirón nesta súa terra máis íntima e creadora do seu mundo poético, nesta súa casa, nos lugares onde ollou a luz por vez primeira e camiñou, a luz que na súa man de orfebre teceu as fervenzas da alma, a que habita as palabras súas de fulgor para que a tendrura acariñe o íntimo de nós, como os barrios que ven sendo ardeado nesta mañá outonal de novembro. Esta placa inscripida no granito celebra hoxe a Eusebio nesta súa casa, feita dos materiais os que a terra crea os alicerces imperecedoiros, pedra, sábrego e tendura, e que sobre todo está feita do cálido alento das voces dos seus seres queridos que nela moraron e compartiron a palabra e os seus silencios. A casa natal de Eusebio, feita de todo que nela foi soño e quixo realidade amaba, ou só quixo un invisible territorio de soñar para seren de novo soñados polas novas xeracións nun eterno engendramento. Cada casa é a suma dos seus pasados nos que van deixando a súa pegada as xeracións que habitaron e que viven entre nós, ou xa parten ao alén, que é a patria máis fecunda e perdurável. A casa que habitan os recordos das xeracións que viviron, e dos que a viven, a casa depositaria da alma da familia Lorenzo Aleirón, que é un anaco da memoria colectiva de todo un pobo que é a suma de afecto na ledicia e na dor. A casa que como un libro nas súas páginas podemos ver a luz nas súas variacións do día e a noite, do albor ao folclor. Nesta casa onde hoxe chove, nos manca por ser tanta a beleza, escoitamos outros sons da natureza, os seus silencios tan cheos de vida que deron a música da alma ao noso poeta. Eusebio deu-nos nos seus poemas os máis sentidos xeitos de nos comunicar humanamente, tamén por nosos silencios, o seu vocabulario que é libre e arrepende. Permitídeme unha lembranza da cidade de Lisboa, onde coa nosa mocidade atravesamos os seus brancos de cal. Compartín con Eusebio un tempo de verao que hoxe se me soñado. Compartimos a amizade e a poesía, aquel noso nacer de poetas na adolescencia do mundo. A poesía de Eusebio, escrita na flor da idade, é parte para sempre xa das nosas geografías, aquela que vivimos non só no que humildemente somos, sino naquel que soñamos ser. Hoxe, en Laíño, na compañía da familia de Eusebio, celebramos con todos vos esta equipa fraterna que é a Asociación de Escritores e Escritores de Lingua Galega, filla da conciencia de somos, honrase conmovida de poder falar por boca das escritoras e escritores da nosa terra, ao amigo querido e admirado, que vive en nós